Bos días, presidenta. Bos días, señor Feijóo. Señor Feijóo, xa soubemos o que vostede fixo o pasado ano. Fixo pouco e, ademais, fixo mal. Sin lugar a dúbidas, se a vostede lle aplicáramos a lei que está en trámite nesta casa dende onte, a lei de emprego público, esta que trata de avaliar o traballo que fan o persoal ao seu servicio, vostede estaría despedido e despedido sen indemnización. Fíxese, señor Feijóo, datos públicos. A economía galega sitúase 3,5 veces por baixo do crecemento da economía española. 3,5 veces menos, gravísimo. A economía galega vaise facendo cada vez máis pequena. Non temos capacidade productiva. Pero fíxese, todavía peor, o último trimestre do ano, que vostede sabe, supoño polos seus asesores, como a min, que é o trimestre que marca o ciclo do vindeiro exercicio económico, é dicir, este ano, pecha o exercicio en termos todavía peores. 7 veces por baixo da media estatal. Galicia crece ao 0,1% e España ao 0,7%, señor Feijóo. E se fora pouco isto, señor Feijóo, a costa todo isto lévase por diante a destrución de emprego. E efectivamente, o que está dicindo vostede é falso, señor Feijóo. Mire os datos do INE, que non minten. Rematanos o ano 2014 tan só con 3 autonomías que destruen emprego. Por certo, a galega a que máis destrúe emprego. 2.200 postos de traballo menos. Pero non solamente eso, señor Feijóo. Mentras que España en xeral vai crecendo e creando emprego malo, de precario, de mala calidade, vostede destrúe emprego, señor Feijóo. E vostede non só destrúe emprego, senón que lle vou dar algúns datos dos que nunca fala. 19.000 persoas menos que forman parte da poboación activa. A vostede isto preocúpalle ou non? Estar nunha economía que non solamente é que estea estancada, senón que retrocede, preocúpalle ou non, señor Feijóo? Miren, temos 6.500 persoas que deixan de ter contratos indefinidos. Temos 1.700 persoas que deixan de ter contratos a xornada completa. Vostede é responsable dunha cousa, señor Feijóo, do diferencial negativo que ten o noso, a nosa autonomía, o noso autogoverno, en relación coas medias estatais. Señor Feijóo, que está facendo vostede para colocar a Galicia en tan mala situación? E eu vou a contestar. Vostede está pagando con destrución de emprego o seu currículum de mal xestor e as súas políticas de austeridade. Eso é o que está facendo no noso país. E díganos, por favor, como vai corregir esta situación terrible para este país.